estamos inmersos nunha situación de crise económica que non é a primeira, nem será a última, seguramente, que padece a población mundial. Sen embargo, as ameazas sobre o futuro do estado do benestar, os argumentos sobre a necesidade de recortar salarios, dereitos sociais e reducir prestacións impóñense dun xeito absoluto contra a maioría dos cidadáns en favor dos grandes capitais, dunha maneira que había moito tempo que non víamos. O impacto do neoliberalismo alenta unha ofensiva continua sobre os dereitos dos traballadores e das traballadoras. O neoliberalismo ten desenvolvido teorías e argumentos moi claros en relación a reducir impostos e a lograr unha distribución da carga fiscal sempre favorable ao capital. A progresividade que caracterizou e permitiu a construcción dos estados de benestar aínda non suficientemente desenvolvidos estáse a transformar baixo esta corrente en regresión e pondo no punto de mira impostos como o imposto da renta, o IRPF, que no Estado español grava moito máis as rendas do traballo que as rendas do capital.